esta precampaña electoral e que tamén será, eh, digamos, algo que repetidamente teremos que decir na, na propia campaña electoral. ¿no? E é demostrar ante a ciudadanía galega e ante, polo tanto, tamén as mulleres do noso país a utilidade do bloque nacionalista galego nas institucións e neste caso que nos ocupa en concreto nas Cortes Xerais e no Congreso dos Deputados. Como xa eh, se dixo, hai unha serie de eh, políticas de índole social diversa que, afectando a toda a cidadanía, pode ser incluso máis significativo a súa eh, afectación para as mulleres, sobre todo naqueles casos, como os que se acaban de comentar, de servicios sociais e sanidades, todo aquilo que non eh, responda, todo, aquelo, todo aquel servicio que non se este a dar desde a administración pública, vamos a ter que ser as mulleres a que o asumamos. Por lo tanto, as políticas sociais nos interesan de maneira fundamental as mulleres. Pero tamén as mulleres nos interesa, e quizáis neste momento máis que nunca, todo tipo de políticas e de maneira concreta a política económica e cais son as alternativas que aqueles que nos din que van a gobernar despois do 20 de novembro van a dar a esta situación de crise. Por un lado, temos o Partido Socialista que xa nos está a dicer o que está a facer con as políticas sociais, é dicir, a súa política económica o que está a revertir negativamente nas políticas sociais, e por outro lado estamos con outro partido que está nestes momentos eh, eso que algúns dicen de programa oculto non nos está dicindo nada do programa pero logo teñen outras voces por aí, non? A COE fala e xa nos dice o que se quere facer con as reformas laboral, a flexibilidade, o abaratamento do despido. Ten outras voces, como Feijó mesmo, que dice que o Partido Popular, despois do 20 de novembro, vai facer en Madrid o mesmo que está a facer Feijó na Galiza, o cal nos está a dizer efectivamente que futuro nos espera. E temos que, polo tanto, ter claro que desde o nacionalismo temos que loitar en Galiza do mesmo xeito que en Madrid si é que o Partido Popular chega a gobernar para que non fagan esa desfeita de políticas sociais que xa se comentou hai un momento. Pero se si as políticas económicas nos interesan e, polo tanto, desde o BNG, as persoas que representemos a nosa formación política no Congreso, teremos que traballar en todos os eidos eh, que ali se plantexan, eh, económicos, sociais, etcétera, non menos importante para as mulleres aquelas políticas que son justamente, poderemos decir, específicas para as mulleres, e logo lo de específico o podemos matizar. Pero, sobre todo, que son políticas que, se si non as facemos as mulleres, non se fan. É dicir, que poda haber unhas políticas xenéricas que nos poden interesar a todos e a todas, que as poden facer eles e as podemos facer nos, pero hai políticas que se si non as facemos nos e non as defendemos dos, non vai haber quen as faga. E se si por unha cuestión oportunista alguén pode facelo que non sea as mulleres que temos unha concepción e unha idea moi clara sobre a igualdade e o feminismo, podemos atoparnos con situacións moi oportunistas que finalmente non chegan a nada. E esta próxima legislatura é unha legislatura moi difícil desde o punto de vista de como as políticas económicas poden afectar as mulleres. Antes o decían as compañeiras, non só esa repercusión que ante os recortes sociais e de políticas sociais vamos a ter que asumir as mulleres, sinón que baixo a idea da situación da crise o desemprego, etc., unha vez máis, como xa ten pasado noutros tempos non moi lonxanos, ademais da nosa historia, as mulleres que fomos avanzando e saindo da casa e tendo un papel importante no que a vida económica, na vida laboral, na vida social, en definitiva, saímos dese mundo do interno, do intramuros do fogar e acabamos un papel importante e relevante na sociedade, pois con esta situación de crisis, unha vez máis, poden tentar volvernos mandar a esos palacios eh, cómodos que algunos piensan que son os intramuros, como digo eu, do fogar. Por lo tanto, temos que estar moi activas as mulleres, temos que estar moi activas aquelas que, ademais, compartimos ideoloxía feminista e sabemos que as mulleres non podemos retroceder, sino en todo o contrario, temos que avanzar en política e temos que avanzar na vida laboral e na vida social e que nos veñen tempos moi difíciles. Pero xa en relación con aquelas cuestións específicas que decía antes e que están eh, de alguna maneira explicitadas en leis que se foron facendo nestes últimos anos, temos moitas cousas que facer eh, na próxima legislatura nas Cortes Xerais, pero sobre todo tamén a mí me interesa comentar o que xa fixemos. E o que xa fixemos foi un papel moi relevante naquelas leis que se aprobaron desde o ano 2004 até agora. A lei de igualdad, a lei contra a violencia de xénero, a lei de modificación do aborto e mesmo a lei de modificación do divorcio na legislatura pasada. Leis que non sei se todo o mundo sabe das persoas que estades aquí, non sei se todas eh, sabedes, pero que teñen, o xeo que se pode decir, moita pegada do nacionalismo, moita pegada do traballo do BNG, pero sobre todo porque foi un traballo feito con moitas das que estades aquí e que nos trasladastes a nos e que nos trasladamos eh, vía enmendas ao Congreso dos Diputados e conseguimos incorporalas a esas leis que finalmente foron aprobadas así. Eh, moitos aspectos sociais da lei de igualdad e da lei contra a violencia de xénero son consecuencia dese traballo e desa aportación que fixemos. Mesmo eh, no local do Venegá de Santiago se recibiron felicitacións das asociacións de mulleres de outras partes do territorio do Estado, de Valencia, de Andalucía, etc., polo tipo de enmendas que fixemos, igual que as fixemos a lei de aborto ou a lei eh, de, eh, de modificación do divorcio. A lei do aborto, sabedes esta modificación da lei de aborto que fixemos últimamente, sabedes que non, so, non foi fácil conseguilo, Sabedes que tivemos que facer un traballo moi intenso eh, procurando poñernos de acordo aquelas forzas políticas que creíamos necesario modificar esa lei para garantir a sanidade e para garantir xurídicamente aquelas mulleres que se viran na necesidade de ter que interrumpir un embarazo e efectivamente hai cousas que faltan hai cousas que eh, nos gustaría que foran moito máis do que realmente se conseguiu Pero digo que non foi fácil E digo que non foi fácil porque hubo unha parte da sociedade que estaba ali con unha maioría importante a do Partido Popular que ademais tiña voceiros desde a Iglesia Católica, Apostólica e Romana a medios de comunicación que están dentro deste mismo sistema que quixeron crear unha eh, polémica na sociedade onde nos levaba aqueles que defendían o aborto a ser asesinas, a ser asesinos e en definitiva a poñer a sociedade contra quenes defendíamos que as mulleres contaran con esas garantías sanitarias e xurídicas cando tuveran que tomar esta decisión e sobre todo cando tuveran que asumir esa interrupción voluntaria do embarazo. Fixemos, polo tanto, unha lei importante sobre todo en materia de prevención Pero esta lei, igual que as outras, non resolve o problema porque a lei este aprobada, sino que a lei, para que resolvan os problemas, teñen que desenvolverse, teñen que aplicarse. E aí está o noso traballo nos próximos 4 anos, de todas elas, non do aborto. Eu menciono, quizáis, un pouco máis o aborto pola amenaza que nos pende encima da campaña do Partido Popular que dice que se chegan a gobernar o primeiro que van a facer é derogar esta lei. E realmente temos que ser conscientes de que isto sería un paso atrás tremendo nos dereitos das mulleres, sobre todo porque tamén se recollen medidas de prevención que sería a forma máis adecuada para eh, evitar eh, que avancen os, os abortos, porque eso significaría eh, ir á raíz do problema, evitar os embarazos non desexados. Non? Por lo tanto, as cuestións importantes que temos que facer desde o punto de vista das políticas de igualdad, das políticas do feminismo, das políticas de avanzar as muller en na sociedade e non recuar, son moitas. En relación con estas leis que acabo de comentar, igualdad contra violencia de xénero, aborto, etc., eh, a súa aplicación é algo que aínda non está suficientemente desenvolvida. As compañeras que falaron do aborto xa mm, comentaron algunhas cousas, non me vou estender. Pero a Lei de Igualdade, por exemplo, que recolle moitas cuestións importantes para a incorporación das mulleres ao emprego e, sobre todo, para que se recoñezan as mulleres as mismos, os mesmos dereitos cos varóns desde o punto de vista das categorías profesionais e desde o punto de vista salariais, eso está prácticamente como estaba está prácticamente como estaba porque sigue a ser unha cuestión non de interese nas mesas de negociación entre sindicatos e patronal poñer sobre a mesa na negociación un punto fundamental que precisamente esa igualdade, esa igualdade nas categorías profesionais, esa igualdade de igual traballo, igual salario e, polo tanto, unha garantía que hoxe non existe. Igual que contra a violencia de xénero, siguen morrendo mulleres, siguen sin aplicarse en moitas comunidades autónomas aquelas políticas dirixidas a eh, paliar eh, consecuencias desa violencia, e non solamente en materia de prevención, sino para sair do círculo vicioso desa violencia. Sandra comentaba algunhas e que teñen que ver con o noso país, sobre todo despois de que existiron e agora as eliminaron. E esa lei tamén ten que ser modificada. Ten que ser modificada para que non poidan os sueces facer sentencias, como lle parece, independentemente do que diga a lei, e absolver prácticamente, como non hai moito tempo un señor da zona de Valencia, prácticamente absolve a un maltratador na medida que considera que o delito de chamar de zorra muller ou de todo a política, digo a política, todo o maltrato psicolóxico que lle facía, eso non era maltrato, nin era delito, e, polo tanto, non tiña por que condenarse. Estas políticas non só hai que aprobalas, ou estas leyes non só hai que aprobalas, hai que desenvolvelas e hai que estar permanentemente en riba delas, entre outras cousas, porque hai políticas que son necesarias impulsar para que se desenvolvan e a súa aplicación se sea real. Unha é unha política de concienciación social, e outra política de levar a cabo tanto na sanidade como na educación esa misma concienciación e formación que permita que na evolución histórica ese machismo que fai posible a desigualdad, ese machismo que fai posible a violencia remate. Quisen me están dicindo que me estou pasando do tempo, decir o máis rápido posible as cuestións e os retos que temos no futuro, pero tamén quixen trasladarvos ese traballo que tamén temos feito xa e que demostran a utilidade dunha forza política como o BNG nunha institución como as Cortes Xerais. Oxe tocaba falar destes temas, noutros momentos falaremos de cuestións xenéricas onde tamén se demostra a utilidade do Bloque Nacionalista Galego. Mais eh, adiante e na segunda parte poderemos desgranar o millor moitas destas cuestións. Pero, en todo caso, o que vos pedimos é que esta reflexión que facemos, este tratar de trasladar a xente a utilidade da nosa forza política para defender os intereses das mulleres, tamén o fagades entre todas aquelas persoas soas que coñecedes alí onde socialmente vos movedes. Moitísimas grazas, benvidas e eh seguiremos traballando. Gracias. Ado.